Boas, bacaloures, acabamos de vir de un rescate, bueno, duns animais que pensábamos que non iban a estar ni sequera vivos porque ingresou en prisión a súa propietaria e non tiñan a ninguén que os cuidara ni que os alimentara e, bueno, xa había uns días que estaban sós e con este calor e todo, pois pensamos que chegaríamos ali e que non estarían vivos, pero por sorte sí que o están. Bueno, aquí podedes ver un montón de poliños, dúas ocas de pequeno tamaño, hai máis animais, hai dous periquitos, hai máis quicos e quicas, unha quica con poliños recén nacidos. Bueno, é un rescate no que non nos deberíamos meter agora mesmo porque, como sabedes, estamos coa campaña do terreo e o que queríamos era non acoller máis animais para poder invertir todos os recursos en aforrar para poder adquirir o terreo definitivo o que necesitamos mudarnos, pero foi un caso que nos avisaron esta mañán dende servicios sociais e non podíamos dicir que non, porque dicir que non supoña pois deixar estes animais morrer ali de inanición e de deshidratación. Así que decidimos ir a por eles e agora mesmo están a salvo. A sensación de tranquilidade agora mesmo é tremenda, aínda que temos moitísimo traballo por diante. Primeiro van a pasar as cuarentenas aquí nesta cuadra, algúns deles, a mamá cos poliños terémolo nos con nos na nosa habitación, ou igual que os periquitos, para os cales buscaremos adopción. E ainda nos falta ir a por dous gatos que non levamos gallo a trampa e non se deixaban coller. Bueno, levaremos gallo a trampa e intentaremos recollelos tamén, porémolos en adopción porque non, bueno, son animais que teñen máis fácil saída nunha casa particular e intentaremos deixar ese oco para outro tipo de animais como estes que non é fácil dar en adopción a xente que os vai a coidar ben. Así que nada, imos necesitar moitísima axuda porque temos pendiente construir un boadeiro que sexa desmontable, que nos podemos levar despois a un terreno definitivo para as nosas pombas, que, como sabedes, están vivindo nun recinto moi pequeno e non poden aguantar máis tempo así. E agora tamén necesitamos un recinto para estes poliños porque pedimos axuda a outros santuarios, pero apareceu un rescate moi grande tamén que necesita moitísima axuda en Madrid e os animais que non sean rescatados dese rescate van a ser sacrificados e preferimos que se salven o maior número de vidas posibles. Así que intentaremos que primeiro ocupen as prazas que quedan nos outros santuarios eses animais e se quedara un oco que non o queremos porque son moitísimos, pois entón xa repartiríamos estes, pero vémolo complicado. Así que comezaremos unha recadación para pedirvos axuda para isto. Esperamos poder contar con vos porque ás veces intenta ser responsable e non acoller máis animais porque, bueno, pois porque sabemos que temos limitacións físicas, económicas, etcétera, pero hai ocasións nas que chegan casos tan graves que non podíamos dicirles que non. Deixo vos así unhas imaxes dos poliños pequenos, son super guapos e todas estas vidas acabamos de salvar agora mesmo. Moitas grazas.